Un dos sectores máis puxantes da economía do Salnés precisa cada vez de traballadores máis cualificados. Nesa liña, Mancomunidade mantén a súa aposta polo curso de elaboración de viños dentro do seu programa integrado de emprego. Unha acción formativa que despediu hoxe a súa 8ª edición logo de formar a 8 alumnos. A aprendizaxe contou cunha parte teórica. De todo o que ven sendo a elaboración de viños, si é certo que, aínda que tocamos un pouquiño por riba a parte de tintos, espumosos, incluso outras elaboracións especiais, focalizamos moito no blanco, porque ao final estamos na comarca do Salnés, entendemos que as súas posibilidades serán maioritariamente de traballar nunha adega de viños brancos. E outra práctica na que entraron en contacto coas adegas, neste caso a formación estivo repartida entre Pazo Baión e unha adega de Castrelo. Tanto en Condes de Albarei, pois con toda a tecnoloxía que ali poden atopar, como aquí en Pazo Baión, que pois é unha adega un pouquiño máis, digamos, máis pequena, de menor volumen, o que poden tocar diferentes traballos e maquinaria que eso lles poida servir para un futuro. A esta formación hai que engadir a parte de campo fundamental no sector. Intentamos tocar un pouquiño que todos os procesos que facemos ao longo do ano, parte deles solamente na parte práctica, un pouquiño pois pola época de ano no que estamos, non? Pero hai un pouquiño dende a poda, todos os cuidados que se fan ao longo do ano e hasta vendima. Dende a Mancomunidade salientan a utilidade desta formación centrada no sector vitivinícola. Nos estamos tremendamente orgullosos de poder achegar este mundo do viño a todo aquel que queira participar, embarcarse nesta acción formativa e bueno, damos a noraboa, esperamos que fose moi satisfactorio para os alumnos que o levaron a cabo. Este curso forma parte do Plan Integrado de Emprego financiado pola Consellería de Emprego co apoio do ente comarcal. A Mancomunidade Salnés é un exemplo de formación, non? E bueno, durante todo o ano e durante os 13 últimos anos nos que accedeu a plans integrados de emprego, no que a Xunta aportou pois 3,5 millóns de euros neste último, 220.000 neste último ano, pois este curso de elaboración de viños aquí no Salnés creo que é un curso pois moi acertado. A clausura deste curso correu a cargo do Obradoiro de Hostalería da Mancomunidade, que ofreceu un cóctel en Pazo Baión co viño albariño como gran protagonista.